Bo día a todos e todas. Gracias á Sociedade Galega de Pastos pola invitación. A miña presentación vai a versar, como vedes aí, de forraxes ecolóxicos na Limia e en Allariz, por lo tanto van dúas en unha. Falarei basicamente na Limia de cultivos anuais e en Allariz falarei un pouco máis a de pradeiras permanentes. Esta son accións de transferencia hacia o sector, por lo tanto son accións que a idea principal é transferir ao sector aqueles coñecementos que se van xerando neste caso no noso Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Bueno, como vamos un pouco mal de tempo, o meu ritmo non é moi lento, moi rápido ni moi lento. Intentarei ir ao axeitado. Cando che queden 5 minutos así. Me vas avisando, de acordo. Bueno, primeiro unha pequena introdución. Galicia é o principal produtor de leite ecolóxico de España, produce algo máis do 50%. E, como sabedes, na PAC do 2023-2027 pois está a falar de que hai que ir cara a unha agricultura e unha gandeiría máis respetuosa co medio ambiente. E a nivel europeo, pois está a dar importancia ás explotacións en ecolóxico e incluso tamén se fala xa de rotacións con cultivos mellorantes. De maneira paralela, no Plan Estratégico de Dinamización do Sector Lácteo Galego, que finaliza no 2025, pois se fala de reorientar a produción das explotacións cara a modelos máis sustentables. Bueno, en canto á produción ecolóxica, o que pretende o plan é duplicar en 5 anos ese 0,6% da produción total do ano 20. Cal é a que desplaza? Bueno, pois desplazamos aquí. Ben, como dicen, eu vou a falar primeiro da zona da Limia. Entonces, na Limia hai unha zona de regadío, que é a zona da Lagoa da Antela, que encaixa perfectamente con producir estes forraxes, en concreto en ecolóxico, e que permite, polo tanto, reducir a contaminación medioambiental, a mellora de solos e incrementar o rendemento por superficie. O sistema de regadío a emplear neste ensaio foi mediante goteo, porque nos permite, con unha infraestructura de pouco gasto inicial, se o comparades, por exemplo, con pivotes ou con sistemas de aspersión con sistemas de aspersión que encarecerían máis ao principio, pois decidimos, cando a Sa Torneiros, que logo a mencionarei, é a que se puso en contacto con nós para facer o desenvolvemento desta acción de transferencia, pois a idea era que fora con a inversión inicial pequena. Vos presento os datos climáticos da zona da Lagoa da Antela, donde, vedes que as temperaturas se elevan por encima, chegando case aos 20 grados a temperatura media, pero o que chama a atención é neste período, no período de xullo, donde os 2 últimos anos dos 4 que presento aquí, máis a media, os 2 últimos anos non choveu no mes de xullo. E en agosto moi pouco, pero sobre todo xullo. Por que digo isto? Porque esta é a gráfica, por exemplo, da produción de millo que antes presentaba Gonzalo de Mabegondo, donde vedes a produción en vermello desde o ano 2002 hasta 2021. E a precipitación do mes de xullo en eses anos. Como vedes, hai unha correlación do 68%. É dicir, o 68% se explica mediante a precipitación no mes de xullo, cun coeficiente de determinación do 46%. Polo tanto, nos están dando unhas indicacións de que igual hai que pensar en regar o millo, si queremos ter uns rendementos, digamos, mantidos no tempo. As necesidades de agua
Antes presentaba Gonzalo e falaba de hai un período máis ou menos crítico, vale? As necesidades de agua altas, no desenvolvemento do millo, desde o seu cultivo inicial, as necesidades altas están aquí, nesta zona, que coincide co momento da floración. Un poquinho antes da floración, o que nos permite é que cuaje ben a mazorca, e despois da floración o que nos permite é que encha ben ese grano. Entón, ese período crítico é o que nos condiciona a nos nas necesidades altas de riego. Intuitivamente coinciden, aquí aparecen os meses nos períodos 1, 2 e 3, e se sementamos en maio, pois julio suele ser as necesidades máis altas. O período, por lo tanto, junio, julio e agosto, o millo, si se quere regar, ese é o momento. Como decía, o ensaio se fixo na zona da Lagoa da Antela, en concreto no concello da Xunqueira da Envía, en terrenos pertenecentes a Sá Torneiros de Allariz. A Sá Torneiros, Marcos, que está aquí, que logo falará, se puso en contacto con nós fai uns anos, donde, bueno, el tiña unhas parcelas na zona da Lagoa. A súa explotación está como a uns 6 kilómetros alonsada cara ao norte, perdón, cara ao monte, pero teña unhas parcelas aí en regadío que as estaba usando a pasto, a pradeira. Eran unhas parcelas, como vedes, cuadriculadas, bueno, en este caso rectangulares, dreitiñas, llanas, con opción de regadío. Por lo tanto, parecía unha opción moi interesante para que nos decidíramos ensayar unha produción de millo en ecolóxico. Ou, en todo caso, empezamos pensando en millo en ecolóxico, pero logo saberedes que a idea desenvolveuse máis. Esa falábamos dunha rotación en ecolóxico, esa unha alternativa de cultivos para a explotación, para que, de alguna maneira, tuvera unha mesma cantidad de forrase todos os anos. E, por lo tanto, iso lle permitira un mantemento do gando vacún. Porque a Sá Torneiros de Allariz se dedica a vacún de leite. Bueno, as analíticas de suelo simplemente están ben, vedes que non é necesario, salvo necesidades de potasio, en fósforo andamos sobraos. O poño en rojo simplemente para indicar que incluso se está excesivamente alto. Chamo a atención, polo tanto, de que a zona da Lagoa está con elementos altos, al menos nas analíticas estas que se están a facer, en fósforo. Por encima de 70 unidades andaríamos, digamos, con posibilidade de problemas de eutrofización das aguas. Bueno, polo tanto, o campo de demostración consistiu nesta rotación. O primeiro ano se puso en contacto Marcos con nós do 2018 e decidimos poñer millo, millo en regadío, probando a ver como nos iba. Bueno, debeu de ir ben porque o ano seguinte gustoulle a idea e volvemos a facer millo. Entre medias metemos un cultivo de inverno e xa pensamos na rotación. A rotación cal iba a ser? Pois iba a ser 2 anos de millo intercalados con un cultivo de inverno e 2 anos de pradeira. E, ao mesmo tempo, manejamos unha alternativa. Por qué? Porque queríamos ter sempre unha mesma produción de millo, aproximadamente 12-13 hectáreas todos os anos, e o resto a pradeira ou a erva seca. Perdón, a silo de erva ou a erva seca. Por lo tanto, usamos 4 superficies. A parcela denominada da Lagoa, de 8 hectáreas, Arsimiro de 9, e a Chousela dividímoslo en 2, 4 e 4, para ter, como vamos a 4 anos, pois ter unha rotación de 4 parcelas. As labores culturais do millo, basicamente, a aporte do surro da propia explotación. O CRAEGAS determina que hai que irse a menos de 170, polo tanto, a iso nos circunscribíamos, a aportar alrededor de 45 metros cúbicos de surro por hectárea, e iso supón unha achega de máis de 70 e 200 unidades de fósforo e potasio.
alzado con vertedeira, en presementeira un produto ecolóxico para evitar posibles vermes do chan, grada rotativa, 1 ou 2 pases para deixar digamos, o terreno perfectamente nivelado e ben desmenuzado para recibir a sementeira do millo, que fixemos con 100.000 plantas por hectárea a finais de maio, ou primeiros de xuño. Antes é difícil, ojalá pudéramos, pero entre que non se pode entrar na lagoa por chuvia e demais, alá hasta con máquinas pesadas, con tractores, polo tanto, hasta a finales de abril, primeiros de maio, como temos que recoller o cultivo de inverno, iso nos retrasa un pouquiño despois na sementeira do millo. Ojalá pudéramos, digamos, adiantar e meter uns ciclos máis longos, porque estamos metendo ciclos FAO, menciono ciclos FAO, porque coloquialmente o entenderedes mellor que si falo de integrales térmicas e demais, pero estamos metendo ciclos FAOs 225 a 350. O ideal é andar por aquí, 350, iso nos dá máis rendemento, máis produción, máis calidad, pero non entendamos por os millos que mellor se están adaptando, dado que estamos colleitando na primeira, segunda semana de outubro, porque despois suelen vir chuvias e como chova moito xa non podemos entrar na lagoa, ou incluso algún ano pasou que viñeron xiadas fuertes, xiadas pola noite, que perjudicaron o millo, polo tanto, fijamos normalmente polo 10 aproximadamente de outubro o momento da colleita. Iso nos leva a estes ciclos, 325, 350 aproximadamente. Como controlamos as malas ervas no millo en ecolóxico? Bueno, pois de 2, 3 maneiras. A primeira, cando o millo está en estado pequeniño, con 2 ou 3 follas, pasamos unha grada de púas a toda a superficie. O millo aguanta ben ese pase, aquí vedes, en 2 anos diferentes. E se é necesario, porque aparecen, cando o millo vai desarrollando a 4 ou 6 follas e aparecen malas ervas, podemos ir a meter escardadores de tipo cola de anduriña, que son estas de aquí, estas que vedes aquí. Entonces, aquí están pasando, controlaríamos aí. Aquí xa controlamos entre líneas. E xa cando o millo ten 6 a 8 follas, unha altura de 30 a 50 centímetros, iso nos permite pasar o aporcado. Polo tanto, esta é obligatoria, este pase, e este tamén. Este pode ser en función de como desenvolvan as malas ervas. Nun ensaio de millo feito no CIAN no 2018, falando de malas ervas, donde queríamos ver o efecto do herbicida versus un testigo versus o efecto da escarda. Escarda que vos acabo de explicar agora, non? Con grada de púas primeiro e aporcado con cola de anduriña, máis cola de anduriña despois. Bueno, pois aquí o que ocurriu foi que, como vedes, non se ve na escarda con respecto a herbicidas, non se ve, digamos, efecto sobre o millo. A letra A nos ven dicindo de que estadísticamente son datos igual significativamente, e que sí que se ve un pouquiño aquí o efecto, por exemplo, da digestibilidade das UFLs, non? Que é lixeiramente inferior, pero nunca tan baixa como a do testigo. Por lo tanto, parece ser, así a bote pronto, que a escarda, bueno, é unha boa opción en sistema de ecológico ou incluso en convencional, pensando en ir sustituindo o tema dos herbicidas. Outro tema é cando nos fiamos, tamén nun ensaio que fixemos, na cobertura das adventicias, que vemos que o efecto da escarda, tanto química como mecánica, nos reducen todas a cantidade de malas ervas en cobertura. Si ben a escarda mecánica, bueno, nos deixa un 30%, mentras que a escarda química nos deixaba entre un 17%. É dicir, que a escarda química non é tan eficiente, perdón, a escarda mecánica non é tan eficiente como a química, pero non lle anda a zaga. E por que temos que meter unha pradeira despois de millo? Al menos durante 2 anos. Porque
Fijaros o que pasa aquí. Non tanto nestas, que como vedes as dicotiledóneas foron perfectamente controladas pola escarda mecánica, senón o problema o temos aquí. O temos, fijaros, nas monocotiledóneas, sobre todo o páspalum, o que chamamos a grama de agua, que tende, ainda que a tendencia plana, en testigo frente á escarda mecánica, vedes que tende incluso a subir un pouquiño. E logo está a juncia, que esa se nos eleva. Cada vez que removemos a terra, a juncia parece que se activa. E, polo tanto, tendríamos un problema se estamos durante varios anos poñendo millo, porque con o sistema de escarda non seríamos capaces de controlar a juncia. E probablemente a grama de agua tampouco. Conclusión, hai que meter un cultivo intercalado de limpieza que nos evite o desenvolvemento das monocotiledóneas. Bueno, o sistema, como decía, era por riego por goteo. Hai que instalalo despois da última escarda con golondrinas con cola de anduriña máis o aporcado, e, polo tanto, nos vamos normalmente a primeira semana de julio. Antes non podemos meter o sistema de rega por goteo. Este é o cabezal aquí nos chega agua proveniente dos sistemas de pozos de bombeo da zona da Limia, os filtros, e aquí dous sectores, un que vai para cara á esquerda, a dereita, e outro que vai cara á esquerda. Aquí leva electroválvulas e, polo tanto, un regulador horario que nos permite darlle a agua necesaria cada día. Os goteiros os poñemos cada 2 liñas, creo que non sei se chega este por aquí, non? E logo, a cada 2 liñas, hai outra liña de goteiros. A colleita, bueno, este é o estado do millo. Antes vos decía que no momento da colleita, que suele ser na segunda semana de outubro, o 2018, por exemplo, este estado que presentaba, se vos fijades, presenta como un estado un pouco extraño. Non é o problema da foto, é o problema de que o millo estaba así, porque xusto a noite anterior houve unha xiada, o día 9. E Marcos me chamou e dixo: oye, Juan, que hai unha xiada, menos mal que decidimos cortar o día seguinte, porque cando cheguei o día seguinte, as follas do millo xa se veían afectadas. De aí que teñamos ese límite tamén. Os demais anos, en cambio, non houve ese problema. Está lozano, follas verdes casi desde o principio. Despois do cultivo de millo, ven un cultivo intermillo, é dicir, un cultivo de inverno, que neste caso é unha mestura que chamamos nos unha R3L, que basicamente é esta, que metemos un raigras híbrido de tipo italiano e logo 3 tréboles anuais, o trébol encarnado, o trébol persa de folla pequena e o trébol migueliano. Cunha dosis 50-50, non? 13-12, máis ou menos, con 25. Os tréboles inoculados e peletizados con cal. Os tréboles deben estar inoculados porque o inóculum é específico deses tréboles e non está no terreno. Peletizados non sería necesario, pero é interesante, porque o peletizado consérvache o inóculo máis tempo, 2-3 meses. Como ti non sabes cando aplicaron na fábrica o inóculo, imagínate que o aplicaron fai 2 meses e cando che chega a ti, pois non sabes o que lle pasou. O inóculo é como un yogur, se está fora do seu ámbito, se vai estropeando, se vai deteriorando, non, as bacterias. Por lo tanto, era necesario, ou considero que é interesante o tema de que este peletizado. Decir que, non se fertiliza, porque, claro, se fertilizou o millo, esas se gastaron as 170 unidades de nitróxeno. Por lo tanto, de aí que sea importante que os tréboles se expresen, é importante que estén inoculados para que logo, cando chegue o momento do seu desenvolvemento, cando as temperaturas do suelo están por encima dos 8 grados, o inóculo empeza a activarse, empeza a entrar en simbiosis cos tréboles e, polo tanto, é o trébolo que aporta o nitróxeno para que a pradeira nos suba. Bueno, ese é o estado que presentaba en febreiro, como vedes, chove, aí temos chuvia, temos o jabalí que tamén fai das súas, inundacións a veces, porque, claro, é llana, estamos na lagoa.
Polo tanto, a capa freática suele estar alta. Non é un problema porque vedes que despois, 7 meses despois, cando toca a colleita, bueno, pois xa se están expresando perfectamente os tréboles anuais, o raigras híbrido tamén está, este é o momento do muestreo, e, polo tanto, o rendemento parece aceptable. Logo veremos os datos de rendemento. Na rotación, o que nos queda é falar da pradeira bianual, non? A pradeira bianual se sementa entre mediados e finales de outubro, en función de cando se colleita o millo. É unha mestura, empezamos con unha mestura de raigras híbrido, o que formaba parte da R3L, e frente aos 3 tréboles anuales lle metíamos o trébol violeta. O trébol violeta é un trébol que se implanta entre o primeiro ano e o segundo ano, sobre todo o segundo ano, cando mellor se expresa. Pensábamos que esa era, dado que a pradeira é de 2 anos, pensábamos que esa era a mellor alternativa. Que pasou? Pois pasou isto. O 11 de maio do 20 tiña boa pinta, pero cando lle demos o segundo corte, é dicir, entre o primeiro e o segundo corte, o trébol non rebrotou. E o ano pasado, o ano seguinte, 2020-2021, o trébol non rebrotou. Que pasou aí? Pois entre medias pasou o inverno, e resulta que o trébol violeta é un trébol que ten as raíces de capacidade máis profunda de exploración do terreno que outros tréboles. Bueno, pois ao subirnos a capa freática, esas raíces morreron e, polo tanto, o trébol violeta desapareceu. Esa é unha circunstancia especial desa zona, non ten por que pasar noutras zonas, pero nese sitio pasou. Polo tanto, tuvemos que reformular e decidimos meterlle trébol blanco. Quitamos o migueliano, que era algo demasiado temprano que tamén se veía afectado, e decidimos meterlle trébol blanco ladino. E aí foi a solución. Veredes que logo os rendementos melloraron. Donde xa o trébol blanco se expresa o segundo ano perfectamente. Aquí vos presento xa os resultados da parcela da Lagoa do 2018 ao 2021. Millo, cultivo de inverno, millo, pradeira bianual. Rendementos en materia seca do millo, 16 toneladas. O seguinte ano, 18 e media. Por lo tanto, é entendible que cando Marcos, un dos socios da Satorneiros, viu estes datos, dixo, interesantes, 15 media, casi 16 toneladas de materia seca por hectárea de millo en ecolóxico non está mal. No cultivo de inverno, 2 toneladas, bueno, para empezar non estaba mal, dado que viña dunha pradeira de moitos anos. O seguinte ano xa algo debemos de facer algo millor, porque a veces as circunstancias tamén anuales influyen, chegamos a 18 e media toneladas de materia seca por hectárea. Despois a pradeira, que como vedes se mantén en 3,6, 2,2, 3,3, 3,2, unha media aproximadamente de 3. 3 toneladas de materia seca por hectárea no primeiro corte, segundo corte, primeiro corte, segundo corte. A proteína, fijaros, 12,8 da R3L, 13,4, 10,3, 13,3, aquí 9,3. Bueno, aquí a explicación desta baixada é que, claro, ti no primeiro ano metes tréboles anuales e metíamos o trébol violeta. O trébol violeta se afectaba o segundo ano, no primeiro casi non aparece, pero o problema dos tréboles anuales é que non admiten ben o segundo corte, é dicir, non rebrotan ben. É verdad que hai algún trébol anual, como pode ser o trébol suaveolens, o que antes era o trébol resupinatum de subespecie majus, a variedade maral, que, según parece, esa sí ten capacidade, bueno, según parece non, ten capacidade de rebrote, é algo tardío, pero ten capacidade de rebrote. De todas formas, estamos dando datos que son coyunturales, é dicir, que están ocurrindo. Estamos falando de un terreno, estamos falando dunha climatoloxía. Non ten por que un dato implicar que o problema sea ese. De feito, aínda que non presento os datos do 2022, no 2022 xa non hai ese problema na parcela na seguinte, que sería Arsimiro, xa non hai o problema de que o segundo corte se nos achique. Por lo tanto, simplemente foi que os tréboles anuales, por algún motivo, non foron capaces, mellor dito, que o trébol blanco e o trébol violeta non foron capaces de expresarse no primeiro ano, neste caso. Na parcela Arsimiro,
aquí entramos cun R3L para ir, digamos, avanzando a parcela que viña de pradeira, metemos un R3L e millo. Aquí unha baixada no 2020, que pasou? Pois pasou isto. Problemas de suministro de agua no mes de xullo. De novo, o mes de xullo como elemento condicionante que, se non chove e non regas, a baixada é alta. Aínda que regues despois en agosto. Empezamos a regar o 29 de xullo, porque foi cando arreglaron o problema da zona de bombeo e podemos regar. Conclusión, 11.700 kilos por hectárea. O ano seguinte xa se mellorou ese problema, por lo tanto, xa chegamos a 16,7 toneladas, que é un pouco o esperado, con un cultivo intermedio de inverno de casi 4 toneladas. É unha proteína do 14%. Vale? Nas parcelas da Chousela, o mismo. Problema do riego, nos baixou. O seguinte ano non é unha pradeira moi boa, perdón, unha parcela moi boa, nos dá 12 toneladas. Non é a das máis aceitadas para millo, pero, bueno, é a que había e irá mellorando. E esta levaba, para o efecto da alternativa, metémolle unha pradeira bianual aquí. Conclusión, proteína bruta 19,8, aquí nos baixou un pouco, o mismo que pasou coa parcela da Arsimiro cando lle das o segundo corte o primeiro ano da pradeira bianual, non? Que nos baixa un pouco. Xa vos digo que pensábamos que era un problema que tiñamos que correxir, eu ainda lle estou dando voltas, porque igual pensaba meter nas novas pradeiras bianuales, meter o trébol suaveoles, pero este ano 2022 me está levando a contraria, me está dicindo que o segundo corte que lle demos tiña unha proteína alta tamén. Non teño os datos, non truxen os datos, pero os teño en borrador, e me está dicindo que este ano foi bo ao respecto da implantación dos tréboles en segundo corte, do primeiro ano da pradeira. E aquí é un pouco o resumen do que temos. Esta sería a alternativa, que xa vos la expliquei, este sería un pouco o resumen. Lagoa, Arsimiro, Chousela, a rotación e a alternativa. E aquí vemos os kilos producidos, non? O efecto do resumen. Ao final, ano 2019, 20 toneladas de rotación millo cultivo de inverno. Rotación millo cultivo de inverno, 15 toneladas, polo tema da baixada aquí da produción. 20 toneladas, aquí 12 toneladas, pero bueno, 20, 15. É dicir, iso é o que nos está dando a rotación. ¡Uau! En serio? Vale. Simplemente, por dar uns datos. Rendemento medio, 15 toneladas. O coste de producir en bruto, 1.300 euros, 1.330. Iso sale o coste kilo de materia seca, 9 céntimos. O riego, regar, amortización, suministros, o importe bruto, 850 euros, sale en 6 céntimos regar por kilo de materia seca. Vale? E vos presento, simplemente por comparar, outro dato máis, antes Gonzalo presentou moitos datos variados de varias zonas de millo regado versus millo non regado. Bueno, pois aquí hai outra zona, a Lagoa e máis o Argimiro mezclados coa Chousela, o promedio foron 15 toneladas regando. Fixemos ensaios tamén na zona en Sequeiro, en varias parcelas máis pequenas, pero fijaros a produción, estamos máis que duplicando, 2,3 veces máis o rendemento. Por lo tanto, estaba claro que aquí, se hai posibilidade de regar. Este ano, por exemplo, fixemos un ensaio tamén millo regado versus millo non regado, e o millo non regado nin se vai a poder colleitar. Vamos a colleitalo, pero non sirve porque é por retirarlo da parcela, porque nin chegou a grano siquera. Me queda, con isto deixamos o tema da zona da Lagoa, e pasamos simplemente 4 pinceladas, se me permite o moderador, para a leite en ecolóxico en pradeira. Implantación de pastos para a produción de leite en ecolóxico. Ao lado da explotación de marcos, das torneiros, estaba esta parcela con a lixeira pendiente
que a fomos a visitar no 2018 en unha superficie de 2 hectáreas e vedes como era. Era unha parcela de brezos, tosos, que simplemente a desbrozaba. Así que fixemos analítica, según as recomendacións, aplicamos as necesidades recomendadas, metemos unha batería digamos, de gramíneas e de leguminosas, basándonos nos tréboles anuales e funcionando os tréboles anuales como tréboles perennes. Como se consigue iso? Deixando que o primeiro ano non se colleiten e vayan a semente, é dicir, que vayan a erva seca. En agosto é cando xa sí podes entrar a colleitar, antes non. Bueno, pois así o fixemos, pasou de os pases de grada, isto é en diciembre, xa sementado, isto é en abril, donde xa Marcos, que este aquí, logo conoceredes, nos indica que estaba algo preocupado, pero que nas últimas 2 semanas os tréboles medraron moito, porque estamos, fijaros, empezaron a medrar o 1 de abril. O 7 de maio, Eloi viu a visitarnos, Marcos lle enseñou a parcela, fixemos un muestreo, aquí está Gonzalo, Sonia, e unhas compañeiras, unhas colegas mexicanas que nos viñeron a botar unha man, que estaban de intercambio, non, estaban no CIAN. Rendemento, 3.500 kilos de materia seca por hectárea con un 18% de materia seca, o sea, 3.500 kilos. Deixamos ir a erva seca, en suño fixemos outro muestreo, estábamos en 6.000, claro, evidentemente de erva seca. En agosto, máis seco aínda, 5.000 kilos. E aquí xa as sementes eran viables, polo tanto, o 1 de agosto xa lle dixemos a Marcos que xa ou ben facía erva seca ou ben pastaba coas vacas. Bueno, simplemente aquí os datos do 7 do 5, 20 do 6, as producións que xa vos indicaba antes, a distribución dos trebos, trébol encarnado, migueliano, persa, trébol escuarroso e trébol vesiculoso. Como vedes, parece que o encarnado é o que mellor se expresa, tamén o migueliano e o persa. Estes son os interesantes. Cunha proteína do 12, no momento, se quixéramos ensilar, este sería un bom momento, 12,6, evidentemente logo vai caindo porque vai se deteriorando. Decidimos, por indicación, Eloi tiña interés en ver como se comportaba a zona segada versus a zona non pastada. Así que fixemos unha zona de segada, outra zona de pastada, e vedes en setembro, xa a finales, como se vai implantando. Aquí, claro, a zona pastada, as vacas, a erva seca, sobre todo os tallos, presentaban certo rechazo, e, polo tanto, quedou un pouquiño como máis asilvestrada. Na zona segada, vedes que o rebrote, si se ven as leguminosas por aquí, que están rebrotando, alá por setembro, mentras que na zona pastada, curiosamente, se implantaba máis facilmente as gramíneas. En outubro, bueno, xa vai evolucionando, en novembro, vedes a diferencia, non? Zona pastada, zona segada. En febreiro, bueno, presenta un bo aspecto, con abundancia de agrostis, iso sí. Gonzalo facendo as indicacións a Leiras e a compañera mexicana de que as cousas parece que iban ben. E o 6 de marzo se había dado un pastoreo. O 13 de abril, o pasto xa estaba de novo alto, fixemos unha visita, veíanse algúns tosos, algunhas carqueixas, pero, bueno, a implantación parecía moi interesante. Zona segada, zona non pastada, perdón, zona segada, zona pastada, como vedes, non se nota moito a diferencia xa. En maio fixemos un muestreo, aquí un muestreo de silo, como se nos daba igual o que se pastara, pusemos unhas jaulas de exclusión e muestrábamos dentro da xaula, para, digamos, supoñer, ainda que Marcos iba pastando alrededor, esas zonas quedaban sin pastar, porque había xaula de exclusión, por lo tanto a idea era ver o seu comportamento para silo. O 2019, cando se sementou, se sementou no 18, pero o 19 se deixou que fora a erva seca. Bueno, estes son os rendementos que xa conocedes, e o rendemento de silo do ano seguinte, 4.000 kilos de materia seca por hectárea, con un
con un porcentaje de gramínea do 68 e un 28, é dicir, que aquí as leguminosas se estaban intentando expresar. Claro, estamos falando dun terreno que non estaba moi adaptado a elas, pero sí que parece que se estaban intentando implantar. Recordar que ese ano son leguminosas de brotación de semente do ano anterior. No 2020, este o aspecto, presenta unha seca, leguminosas con bastante semente, ben setosos e algunha erica. Volve a verdear no inverno, esta é a explotación de Marcos. En febreiro 2021 xa ten unha pradeira boa que, polo tanto, pode aproveitar. Xa lle fixo 2 pastoreos. Aquí vedes a Marcos con Juan Piñeiro, vendo un pouco, botándolle un vistazo á pradeira. Maio de 2022, vese pouco trébol, e, en principio, decidimos renovar ese outono. Xa pasaron 4 anos. Ese é un dos temas que teñen estas pradeiras cando se fan con tréboles anuales. Que a idea é que o trébol, todos os anos, a semente que cae un ano, que todos os demais anos nos vaya brotando parte desa semente, o que se chaman as sementes duras. Como presentan certa dureza, claro, chega un momento en que esa dureza se acaba. Por lo tanto, a bibliografía nos decía que a partir do 4º ano xa non había tréboles suficientes para generar pradeira. Aínda así, en setembro do 22, que, se vedes dactilo e tal por aí, decidín darlle un margen de confianza e decidimos que esta parte de aquí vamos a deixala como estaba, para ver se efectivamente é verdade iso de que dura 4 anos ou dura máis os tréboles, pero esta de aquí a vamos a renovar. Vale? E aí, gracias por a atención.